eliminación do que eu considero diferente. ¿Sí? Entón, o emprego da historia oral como ferramenta metodolóxica da entrevista persoal, digamos, isto que se dixía, non é azaroso a quen vou entrevistar, ¿sí? E fundamentalmente porque para o que imos falar hoxe, porque claro, a mí nas entrevistas, como a calquera persoa, se contan moitas cousas. Que sucede? Naide me pode contar a min, mellor que el, que estivo detido e que foi torturado o que se pasou. Pero que ademais aparece outro elemento que na fonte xurídica a veces é moito máis difícil de rastrexar, a reivindicación da actividade política previa a ser suxeito pasível de ser desaparecido, detenido, secuestrado. Por qué? Porque o proceso na Argentina foi claramente complexo. No ano 83 termina a dictadura, decreto presidencial para que se instruye unha causa judicial que poda esclarecer o sucedido durante a dictadura militar. Ese decreto presidencial trae aparexada a realización de un xuicio que é conhecido como o xuicio das xuntas militares e paralelamente á creación da CONADEP, Comisión Nacional sobre a Desaparición de Personas, que instrue aproximadamente, porque ademais a CONADEP foi cortado o seu traballo por presiones militares que son aqueles que quixeron administrar a memoria do ocurrido, por iso o terrorismo de Estado é interesante se o colocamos na intersección entre memoria e historia, porque nos permite introducirnos nese terreo, digamos, tan destructivo do xénero humano como son estas experiencias de aniquilación. Entón, ao traballar coa fonte, esa fonte conta cousas que, claro, que a nós non nas enseña Walt Disney nunha das súas películas, ¿sí? E son experiencias realmente extremas. E que unha señora che vaya contando, digamos, a súa actividade política previa, todo o que ela fixo, que nos xuicios non sae tal, porque o xuiz non se interesa. Pero que pasa? A nós como sociedade, a nós como membros da sociedade, a nós como persoas responsables de generar coñecemento para que todos tomemos conciencia do noso pasado para intervir no noso presente e saber se podemos cambiar o futuro, sí que nos interesa. Por qué? Porque senón se dá un fenómeno moi, diría eu, atreveríame a decir, perverso, que é a victimización, revictimización constante desa persoa. Non se permitimos sair dese lugar encuadrado de víctima. Non se o permitimos. Non, vostede é víctima. Caso moi concreto, eu coñezo personalmente un historiador ao que se dixeron, por haber sido víctima do terrorismo de Estado, vostede non pode traballar sobre este tema. Quen dá a certificación de que non pode? Por que non? A entrevista a estas 4 mulleres que eu especificamente para este traballo de hoxe fixen en base a 4 testimonios, escollidos especificamente por unha cuestión de que me daba centralidade de conseguir que o meu obxeto estivera sobre experiencias acontecidas dentro do que, porque claro, isto tamén nos revela a fonte oral que nos revela outra, as diversidades regionais que teñen o accionar do terrorismo de Estado. É dicir, non é o mesmo como actúan os grupos de tarea en Bos Aires que como actúan nunha provincia que é a que particularmente máis traballei en, que é a provincia de Entre Ríos, onde a situación, digamos, o texido social é diferente. Non é unha, digamos, a fábrica que mencionaba Camilo, non é o mesmo que o cordón industrial da provincia de Entre Ríos, que é o que se decía, por exemplo, a provincia de Entre Ríos, dedicada a producción e exportación de pitos, ¿sí? Entón, esas fábricas, donde, digamos, unha granja avícola, estaban militarizadas. Os militares tiñan a súa garita ali e controlaban todo. É distinta a realidade, porque é distinta, digamos, a necesidade de disciplinamento, ¿sí? Non é o mesmo, digamos, o rigor con que se impón en un determinado sitio que en outro, porque non é igual a caracterización que os propios militares teñen de un sitio e de outro. Entón, en ese sentido, a min permíteme a fonte oral establecer, digamos, as diferencias do accionar represivo, ¿sí? O accionar aniquilador. Poderíamos discutir sobre si é represión, é aniquilación, é exterminio, é violencia extrema, pero, digamos, para darle máis laxitud e máis
posibilidade ao diálogo horizontal entre todos nós, digamos que este accionar represivo que pode se rastrexar, por qué? Porque cada un destas 4 mulleres, pertenecentes cada un de elas a distinta agrupación política, digamos, che permiten ver que non é o mesmo que che secuestren, sí? Porque esta é outra das prácticas que altera o establecemento de unha dictadura como a de Argentina, onde a detención ilegal de unha persoa, máis alado que pensemos do que implica privarle a alguén da súa legítima liberdade, ¿sí? Pero sustitúe a detención legal polo secuestro, ¿sí? Xa hai un primeiro elemento que nos leva a pensar en esta sustitución de un marco xurídico onde eu estou indefenso. É dicir, o Estado que teñe que determe me secuestra, ¿sí? E ingreso a un mundo que non é o mundo que eu coñezo. Xa teño unha primeira desestructuración, ¿sí? Teño un primer quiebre na miña psiques. O sea, rompe con todo o que eu tiña, ¿sí? Ese primeiro elemento. O Estado secuéstrame, ¿sí? Xa me xenera un inconveniente. Que sucede? Podía levarche, no caso de Entre Ríos, tal como o teño estudado eu, existiron 16 campos de concentración, ¿sí? Que os podemos tipologizar en distintos centros de alta intensidade represiva, de baixa intensidade represiva e campos de exterminio. E ti podías oscilar de un a outro, salvo que, no maior caso, se ti vas a un campo de exterminio e non era ni siquiera como en Auschwitz o traballo che fará libre, porque aquí non había esa condición. E difiren tamén o campo de concentración na Argentina dos campos de concentración da Alemania, que son os que por antonomasia temos, en que a detención o secuestro implicaba a tortura para consecución de información, ¿sí? Algo que nos campos de concentración alemanes escasamente produxos, ¿sí? Porque necesito a delación. E isto ten que ver con unha formación previa dos exércitos do continente americano, baixo a escola francesa, baixo a regional, a Seguridade Nacional, do cal non imos entrar porque podemos estar con iso moito tempo. Vou tentar ir, pero xa me tornei de plena. Estas entrevistas de estas 4 mulleres danme a posibilidade de saber o itinerario que está pautado. Ti podías ir a un primeiro centro que era La Casita, que chamábase La Casita, ¿sí? Non La Casito, non pim pam pum, ¿no? La Casita, ¿sí? Esta La Casita era un espacio dentro de un regimiento de caballería da Armada Argentina, ¿sí? Era un edificio, como si aquí tuviéramos a cafetería de Juana aí fora, ¿no? E ese sitio estaba utilizado para a recepción dos detidos, o que se coñeceu en un primer momento por la propia información que os militares se pudo obter tras os intentos de reconstrucción durante as denuncias mentres se estaba producindo o proceso de organización nacional de todas aquelas persoas organizadas en movimentos de dereitos humanos que estaban denunciando constantemente, coñeceronse como centros clandestinos de detención e lugares transitorios de detención. Sí, esta era a tipología, porque os militares teñen unha burocracia administrativa na cal establecen, digamos, a onde va destinado cada espazo, ¿sí? Hai unha modificación absoluta do que é o espazo co cal eu estou afeito. La Casita queda cerca, hipotéticamente, sí, hipotéticamente porque tampouco dá, pero la Casita estaba ao lado do río, o cal a xente os domingos iba a comer o asado. Ese sitio que antes eu usaba para esparcimiento é agora onde a miña irmán a están torturando. Pero non simplemente torturando nesta recepción de benvida. Os 4 que a secuestran comenzan a violarla, ¿sí? Comenzan a violarla, ¿sí? Os 4. Aqueles 4 que hasta fai un poucos días, cando ele estaba comendo o asado, saudábanme porque estaba ali. Entón temos esa irrupción do perpetrador tamén na vida da sociedade. E isto nestas comunidades máis pequenas, porque, digamos, a propia distribución xeográfica social de Entre Ríos fai que sexan comunidades máis pequenas que teníamos que irnos a ver cando Urquiza construiu o proceso de salazón da carne, que non é o que imos mirar porque quedaríamos por aquí atrás. O que ten que ver con isto, e voume permitir algo que non faigo asiduamente, que é echar mao
das propias notas que eu tiñen, porque, como verán, toda persoa seria, responsable e rigurosa escribe para os congresos, ¿no? E uno documentase e tenta traer, digamos, ese corpus documental que utiliza para construir a súa investigación. Entón, o que vou pasar a mirar para ir vendo é como se produce o ingreso das 4 señoras, das 4 mulleres a este universo paralelo, ¿sí? Que ten que ver, digamos, con esta nova realidade que se está edificando. Porque, digamos, ese entrar, digamos, esta irrupción dos perpetradores son persoas que teñen saberes específicos sobre como infligir daño nas persoas. E ese daño físico tamén vai acompañado de un daño psicolóxico, disocia no mundo social da persoa, porque en moitos casos, e aquí aparecen tamén diferenzas, matices, en moitos casos a persoa cando ingresa, dependendo de si la casita que es el centro este primeiro, e logo tes un centro de alta intensidade onde podías a mellor sair con vida, a mellor non, e logo xa o centro extranjero. A persoa deixaba de ser Antonio, ou se fora militante sería, non sei, Tonio Bermexo, unha cousa así, deixaba de ser eso, deixaba de ser unha persoa e convertíase en un número, ¿sí? Pasaba a ser o prisionero número 5, ¿sí? Dependendo de como estea gestionada a burocracia en cada sitio específico. Por eso sempre é importante generalizar cando temos esa investigación, pero a veces ter en conta os matices e as diferenzas, porque ademais esas diferenzas son as que nos permiten entender, digamos, como se estructura este tipo de aparato das distintas ramas do Estado. Vou pasar a ler, digamos, sen facer unha lectura literal, pero bueno, na provincia de Entre Ríos existiron ao menos 16 campos de concentración. En 3 delos, o Regimiento de Caballería Blindada de Concordia, la Casita e la Unidad Penal número 6, Unidad Penal número 6, Cárcel de Mulleres, ¿sí? Por qué? Porque existía a posibilidade de que che pasaran da condición de detido ilegal, de secuestrado, a ponerche a disposición do Poder Executivo Judicial en unha situación de suposto blanqueo, pero agora vamos ver en que consiste ese suposto blanqueo, ¿vale? Traballo con este caso particular de estas 4 chicas porque, digamos, son as que me permiten a mí centrarme en este elemento específico, ¿sí? Pero porque eu xa teño, digamos, o proceso previo de servirme de outras investigaciones, porque teño a posibilidade de asistir a outros sitios donde discutir sobre estas cuestiones, porque teño outras fontes para traballar, é dicir, non é simplemente que o que elas contanme, eu digo, claro, a partir de aquí eu construo o mundo. Non, é al revés, a partir do mundo construo a situación de elas. Vale. En condiciones infrahumanas, sen camas, nen abrigos, coa alimentación deficiente, sen ter permitido higienizarse, nen ir ao baño, estuvieron cautivas. Violeta, rosa, azul e celeste. Eu preferí, digamos, por feito de que moitas delas interveñen en causas judiciales, algunas non, e porque algunas das cousas que contanme non as vin no xuicio, me parece a mí necesario querer darle máis fidelidade ao meu relato, e me parece que digamos, unha cuestión de preservación do anonimato para evitar calquera utilización indebida do que se poda facer. E ademais pareceume neste proceso de que podo facer eu darles nomes de cores que a casi todos vos tamos, ¿no? Entón esta sensación de devolver de alguna maneira á vida estas vidas truncas. As 4 mulleres nos brindaron o seu testimonio para seguir profundizando nas cuestiones. As causas judiciales nas que elas interveñen, as causas judiciales, a sentencia judicial, un xuiz, ¿sí? Porque esta é outra das grandes diferencias que existe entre o terrorismo de Estado e o que siguió. Dicir, aos terroristas de Estado, aos xenocidas, se os xulgou en tribunales ordinarios, ¿sí? Aplicando a xusticia que se aplica a calquera persoa. Non houve tribunales especiais. E se aplicou a xusticia que a calquera se aplica, cousa que eles se negaron a calquera das persoas que desapareceron, que torturaron e que encarcelaron, ¿sí? Este outro elemento que nos permite entender esos quiénes.
que existen na historia e dos cales nós moitas veces damos conta. As causas judiciales demostraban a existencia de secuestros, torturas, asasinatos, desaparicións, entierros clandestinos, outro dos temas que poderíase investigar na Argentina, que é o tema do registro dos cemitérios. Robos de bebé, ¿sí? Estamos claros, ¿no?, do que se fai en este tipo de régimen. Sustitución de identidades de menores, cesantías laborais e persecucións ideolóxicas, ¿sí? Todo isto, cada un destos rótulos que eu mencionei na frialdade xurídica ten unha implicancia e ten un fundamento de construirlo e nos permite a nos pensar como entrarle a todas estas cuestiones, porque a historia se ten algo, eu diría, uno dos atractivos máis bonitos que, como dicía o profesor, eu son, non recordo se sou activista ou militante da historia, é o mesmo, pero, digamos, que a historia, a diferencia de outras disciplinas, ten a fermosísima facultade de problematizar ali onde se cree que non hai problemas. Clara mostra de iso, pero clarísima mostra de iso, e eu suxiro a lectura da xenocida do franquismo do profesor, ¿sí? Porque problematiza ali onde se cree que non hai nada que mirar, ¿sí? Porque rompe coa domesticación do establecido, ¿sí? Nos convida a isto que Paul Ricoeur di, falando de Marx, Freud, Nietzsche, a escola da sospeita, ¿sí? Nos convida a pensar que non todo é, como decía a presentación do profesor de ontes pola mañá, isto que os manuais de historia, de ciencias sociais, imprimen a fogo en cada un dos nenos que se está formando, ¿sí? E que tamén isto de que cada neno que se está formando lévanos a pensar no que é o adultocentrismo, é dicir, é neno porque está no seu proceso evolutivo, por iso a historia tamén é infantil, porque a historia xoga coa fonte. A historia ten esa posibilidade de saber que é un proceso constante, que non ten que chegar a un sitio a historia. A historia non ten que legar a un sitio, non ten que descubrir o átomo, non ten que facer o cañón de protóns, cousas que son necesarias para o desenvolvimento eficiente da humanidade, non digo que non, pero nós temos esa vantaxe, ¿sí? É dicir, a historia é destituinte, a historia é rompedora, a historia subverte o orden establecido, sempre cando non faigamos historia reproductora do sistema, porque aí, digamos, é o mesmo que a faiga o profesor, que a faiga eu, que a faiga a cámara que nos está filmando. Violeta e Rosa, ¿sí?, foron secuestradas no mesmo operativo. Na súa casa foron rapidamente reducidas, golpeadas, encapuchadas, e eu teño aquí un termo de micromachismo, esposadas. Discúlpenme, pero bueno, poño esposadas. Leo a transcripción literal do que unha delas conta. Unha patota, que era un nome que se daba aos grupos de tarea, é dicir, estos grupos que se dedicaban á detención ao secuestro das persoas para trasladarlas do sitio do secuestro ao sitio donde iban a ser depositadas para comenzar en este proceso da maquinaria do terrorismo de Estado. Una patota irrumpió de noche en la casa que compartíamos, cuenta Violeta. Los integrantes del grupo de tareas nos golpearon, nos encapucharon y nos llevaron a las dos. Ella siempre fue flaquita y yo siempre fui robustona. Me la encajaron atrás en el Falcon. El Falcon era el coche Ford prototípico que utilizaban las fuerzas de seguridad do Estado. En Argentina era o Ford Falcon. Me la encajaron atrás en el Falcon en el traslado. La encajaron en el piso a ella y a mí encima. Y nos ponen máquinas de escribir encima para aplastarnos. Y yo trataba de acomodarme para no aplastarla. Siempre estuvimos embridadas, o esposadas, quería. O secuestro marca o ingreso a un universo de vulnerabilización extrema, en primeiro lugar, por la forma en la que se producía o secuestro, isto máis ou menos o que xa se fun dicindo, e tamén porque, claro, cando alguén sabía que o seu familiar, porque a maioría dos secuestros prodúcense nos domicilios das persoas, ¿sí? A maior parte dos secuestros prodúcense no domicilio persoal das persoas. Moitas persoas foron secuestradas a plena luz do día, tamén. Moitas persoas foron secuestradas do seu centro de traballo, ¿sí? Entón, todo isto tamén é importante. Por qué? Porque nos abre posibilidades, cando nos reflexionamos, a importancia da investigación. Por exemplo, se alguén o secuestra do seu centro de traballo, que é?
Pois un xuiz laboral vai decir un accidente laboral ten dereito a indemnización, ¿sí? Tenemos a posibilidade de investigar como se produxo ese accidente laboral. Por qué? Porque logo dos xuicios, no ano 85 e 86, existiron as leis en Argentina, 1985-1986, a lei de obediencia de vida e punto final, que supuxo a imposibilidade de seguir investigando, e logo nos anos 90, en unha lógica discursiva de conciliación para permitir o desenvolvemento económico, se indultó a moitos dos poucos militares que estaban detidos. Sin embargo, ni a lei de obediencia de vida, ni o indulto, ni un punto final, por exemplo, eximía certos delitos de lesa humanidade, ¿sí? E en este caso, un delito que non é un delito de lesa humanidade, que non é un delito, que é un accidente laboral, tamén abre a vía a unha investigación. A coñecer isto como que comenzamos, que o dereito a coñecer a verdade, ¿sí? Ben, os golpes e os insultos recibidos durante o secuestro e o traslado ao primeiro campo que tiveron como destino era a antesala ao proceso de tormentos e torturas. A espera aletárgase, a incertidumbre crece e moi cerca delas os desgarradores gritos de outros secuestrados. Fíxense vostedes o que é, digamos, a calidade humana de moitas persoas. Miren o que elas rescatan de isto de estar escoitando. Escuchar los gritos de un compañero, eso sí que era durísimo, ¿sí? Doe máis ao que se están facendo a un compañero que o que me están facendo a mí. Pensen vostedes que en esta siniestralidade, en esta perversidade, moitas veces, non é a maior parte dos casos, pero simplemente como para que faigamos un repaso a este circo de horror, moitas veces se torturaba aos fillos en presencia dos pais para que declararan o que se necesitaba saber. Non é a maior parte dos casos, pero existe eso existe. Cuando estamos en los jardines del sitio donde nos trasladan, la casita, o primer sitio, estaban torturando a mucha gente. Ahí, mientras esperamos para entrar en la sala de torturas, me violan los que me estaban custodiando. 3 tipos me violan. El que comanda la patota me desnuda y me empieza a picanear. ¿Saben lo que es a picanear, no? Como las pistolas Taser, ¿sí? Estas que producen descargas eléctricas, nada más que Argentina, entre otros, los seus méritos, ten haber, digamos, industrializado a picana, ¿sí? Y en el caso este particular, a picana son dos... os bornes, sí. Bornes conectados a una batería o a corriente,